hacia o río Hudson para o Chelsea Market, a Highline, o Museo do Aire e alguna cosa máis. Iremos pasando algunhas cousas e vamos vendo. Algunhas cosiñas que se nos olvidou decirvos onte, cando estivemos en Grand Central. Tens que escoitar o podcast de La Mostra de Guastavino, porque hai mogollón de construcción en Nova York sobre Guastavino e está super guai. E se vides ou vos interesa un pouco o tema, Guastavino aí hasta con La Mostra de e dos cosas que vamos aprendendo hoxe. Bueno, sobre todo xa veñor cara que onte, que estaba muerte de rima. E agora vos ensinarei alguna cosa que non sei, tiña ni idea que era do que era, que son as en todos os comercios, bueno, comercios, sitios de comida que son sanitarias, bueno, as e ves e varios tipos de cousas, e que aquí te abruman co tema de ofrecerte guías e tal, e todo, sobre todo se vas coa cámara na man e eso, pues locura. Andamos agora onda Pennsylvania Station, a antigua, porque están reformando, que ten o Madison Square Garden cerca e vamos un pouco eso, hacia Hudson e esta zonita aí. Moi ben, esta zona non hai xente, non hai coches e aparte que isto quere sair o sol. Estamos no Highline, que é un paseo que vai por onde estaban ou por onde ían as antiguas vías de tren, vías de metro, e agora pues está reubicado como parque, que está bastante chulo, ten bastante verde, bastantes zonas para beber, para sentarse, para parar, e está bastante ben. Ten un calor ahora mismo xa terrible, menos mal que non dá sol, porque senón morremos aquí todos. E nada, e isto pues vai, según vamos, digamos, hacia zona de donde está o centro financiero e todo aí, vamos hacia o Chelsea Market, que era unha antigua fábrica de Oreo, e aí tamén temos o Whitney e algunha cousiña máis. O que temos aí atrás, o Chelsea Market, que vos decía antes, que está xusto debaixo, se vos fixades encima, ten a Highline, que vos decía, o Chelsea Market é bueno, ten comercios dentro e cousas dentro, e está feito nunha antigua fábrica de Oreo, que un esperaría ver algo de Oreo, pero non hai moito Oreo. E xusto ten a Highline por encima, que como veñemos como do Midtown, digamos para o Lower Town, bueno, cada distrito comercial e todo por aí, pues queda el camiño, ahora seguiremos por encima e chegaremos, creo que ao final da Highline está Whitney, que é un museo, e desde ali ten unha zona onde se poden ver algunhas cousiñas. do 15, saindo do Whitney, e agora estamos en Washington Square e pouco a pouco, pues, o día que estoy acabando. Levamos 8 km andados hoxe, que non está mal facer toda a Highline e por aí, e coa mollera, pues, quedamos un pouco ali, porque empezou a chover uns trozos de punta. E nada, ahora estamos en Washington Square, ahora baixaremos pola cuarta, pola quinta,
hacia outra vez hacia a zona do hotel. Creo que vemos algún edificio polo medio, alguna tenda que nos recomendaron. E nada, a ver se non chove máis porque... Pero bueno, vai ser gastando o día. Estamos en el Flatiron Building, coñecido por esos sitios das películas. O curioso deste sitio, bueno, tuvimos de pasar por un mercadillo que debe haber os sábados, que hai na cuarta e na sexta, creo que na quinta non, tuvimos todo pasar por ali. Pero curioso este sitio, este edificio que hai aí atrás, non sei se o vedes, que pon porcelanosa, curioso. E nada, seguimos, supoño que quedará pouco polo día de hoxe, así que nada, vamos retirándonos. Aquí, comida americana, y además está pues justo muy pegadiño a Times Square, que está ali ao fondo, que son esas luces que se ven ali ao fondo. E nada, pechamos o día, fixemos 14 km andando hoxe, compramos cousiñas na tenda de Nintendo, compramos uns auriculares que están baratos. Por certo, hai cousas que están máis baratas aquí porque hai rebaixas, cousas así. Por exemplo, o Apple Watch está como $100 máis barato, e hai que ter en conta que, por exemplo, o cambio, é dicir, o euro está a un 12, o sea que son un 12% máis barato, pero os taxes, os impostos aquí, no estado de Nova York, son 9%, entón ao final é un 3% de forex. Pero bueno, nada máis, pechamos por hoxe, mañá máis enerxía e mellor. Tedes como sempre os enlaces abaixo e vémonos mañá. Un saúdo, ata mañá.